Boas noites a todas e a todos. Hai agora 70 anos, un 20 de xullo de 1955, a Coral Polifónica de Ribadeo comezaba o seu primeiro concerto con esta mesma peza: Gaudeamus igitur, aleguémonos, somos jóvenes, ironías do tempo. 52 voces entón para un exixente programa de 20 pezas. Hoxe, 70 anos despois, damos esa benvida para rememorarnos ese día con este concerto especial. Un concerto con dúas partes que amosan non só esta longa vida, senón tamén un entramado de relacións humanas que grazas á música seguen a perdurar. Dúas partes son diferentes no número de voces, que irá desde as 47 actuais as máis de 100 que logo ocuparán este altar. Pero a mesma responsabilidade, a mesma emoción e o mesmo desexo de agradarles a todos vostedes. O programa de hoxe, escollido entre as aproximadamente 150 obras do noso repertorio, segue fiel á tradición da coral e o desexo do seu fundador, Carlos Álvarez Fernández Cid, mesturando o clásico co popular, o relixioso e o profano. Un programa que, a pesar desta mestura de estilos, pode considerarse popular porque é coñecido por todos. Un desexo que Carlos tamén anhelaba, que a música coral servira para educar o público na escoita e disfrute de obras menos coñecidas ou máis serias, e tamén obras que supoñan novos retos, novas exixencias para as voces, como o Aleluya de Gente, estreado nunha misa da patroa do 1961 con que rematará esta primeira parte. É un acto excepcional, único para este aniversario, a nosa igrexa. 70 anos tamén acollendo os nosos cantos en ensaios e celebracións. Espectadora e cantora ao mesmo tempo. Espectadora que garda na memoria das súas pedras a nosa historia coral. Cantora privilexiada, compañeira perfecta, capaz de disimular os nosos erros e engrandecer o noso canto. Así que, sen máis, proseguimos. Grazas por acompañarnos nun día tan especial. Como aos 500 programas que fixemos, non sabemos por onde desapareceron, a que non tiña pensado contar o programa, digo agora así un pouquinho todo seguido, xa que moitos de vostedes non teñen programa. Imos a seguir con a manera ribadense El Peregrino, logo será Negra Sombra, logo o Yo Te Diré, a manera de Los Últimos de Filipinas, e remataremos esta primeira parte co Aleluya de Gente. Graciñas de novo. Peregrino
Thank you.